Estamos aquí con unha embarcación que é unha barca de dornas, son dos troncos de castiñeiro baleirados nunha súa peza, están baleirados con aixola e con machada. Era unha embarcación que se utilizaba no tramo medio do río Miño, a altura de Chantada, Sabiñao, Carballedo, Peares, e se utilizaba principalmente para pesca, despois, bueno, tamén facía a labouras de paso antes de vir ás pontes, e no tempo da vendima pois, tamén se utilizaba para carrexar os cestos dun lado a outro na Ribeira Sacra, non? E ese era un pouco o motivo principal desta barca. Son dous troncos de castiñeiro, os dous son a mesma peza, o mesmo árbore, e un pouco a evolución lóxica das embarcacións, non? O primeiro sería un tronco que atoparon seguramente baleirados xa, como pasa moitas veces polo tempo dos castiñeiros, que se baleiran eles solos, e entón, pois, bueno, vendo o práctico que era para desplazarse polo río, pois, xuntaron dous, e a raíz de aí pois, separaron mediante unha plataforma e conseguiron un barco de dornas ou un catamarán, que é ao fin e ao cabo o que é un catamarán. E logo, pois, ao vir o ferro e poder facer xa traballar a madeira, pois, empezaron a abolir os cascos. Aí sería un pouco a evolución lóxica das barcas, e este, pois, é un dos primeiros pasos que deron as barcas, non? Desde a asociación o que estamos buscando é novos usos para as barcas, non? Aqueles usos que había, que te comentaba, para a vendima, para a pesca e para isto, pois, están en desuso, non? Entón, pois, nós agora o que facemos, pois, é alugueiras, o sea, van máis para lecer e para turismo, non? Entón van alugadas, principalmente en Chantada e en Monforte, e, bueno, logo hai usos alternativos, como facemos ca barca de Chantada que leva unha pousa para levar os cestos, pois esa pousa está reconvertida en biblioteca e está de bibliobarca ali no río con moito éxito tamén. Entón, pois, é iso, darlle novas saídas ás embarcacións tradicionais.